Ola a todos, xa sabedes da nosa debilidade confesa polos músicos vellos, pero que o protagonista da La La desta noite é un home realmente especial. Leva 80 anos tocando. Non é que teña 80 anos, ten 91, pero que leva tocando desde 1928. Así que se lle botamos a conta, cantos milleiros de pezas levará tocado? Non sei, imos falar con el de todo isto da música, da súa vida de gaiteiro, pero queremos que nos conte tamén outros aspectos da súa vida, porque Manuel, o Freixo, que é o protagonista deste programa, tivo a mala sorte de ter que estar na Guerra Civil. De feito, participou en varias batallas, entre elas a famosa batalla do Ebro. Queremos que nos conte eses detalles da guerra e queremos que nos fale tamén do seu traballo nas minas de lignito e na central das Pontes, que, por certo, cambiou a vida desta vila radicalmente. Temos milleiros de preguntas que facerlle, así que estamos deseando coñecer a este home de 91 anos que di que el seguirá tocando mentres lle aguanten as pernas e que confesa abertamente que lle encantan as mulleres. Manda truco. Todas as historias empezan en algún sitio. Esta empeza no Freixo, unha parroquia das Pontes na que naceu o gaiteiro Manuel Castro. Un home forte, un supervivente que foi superando as cousas tremendas que lle trouxo a vida. Sobreviviu á miseria da nenez, loitou na guerra civil, traballou na mina, perdeu a seu pai nun incendio, o seu fillo matouse cun disparo e hai 5 anos enviudou. Con tanta traxedia, Manuel construiu unha armadura e converteuse nun gladiador disposto a vencer todos os reveses. As súas armas, a alegría, eses olliños pillabáns, unha elegancia natural, a música da gaita e o cariño de todos. Parece mentira, a xente de fora como o quere. Sí. E que están orgullosísimos, se chamanlle mestre, e, bueno, é unha pasada. Ten unha forma de tocar que, aunque non o vexas, se escoitas a gaita del, xa sabes que é Freixo, non? Hai que escoitalo cando toca e hai que escoitalo cando fala tamén. Fai falar a gaita. Eu se estou enfermo e me toca a gaita, eu creo que xa salgo sano. É unha terapia estupenda. É incansable, é incombustible. É Freixo, o sea, Freixo non hai outro. Xa dicía a miña avoa, o teu abuelo unha conversación seria nunca tuvo. Cantas veces subes todos os días? Cantas veces subo? Sí. A mellor 4 ou 5. Ah, Si, este é bon para as pernas, Ah, sí. Carallo. Bueno, hombre. A que hora chegache a casa? Cando? O viernes? O viernes E da foliada? vin con fina no coche. Pero a que hora? E deitei máis 3:30 ou por aí. Bueno, boa hora, non? Escoitastes ben, este gladiador da gaita chega ás tantas da mañán, sobe e baixa 3 pisos varias veces ao día e marcha tan pancho a facer a compra.
Non súper desenvólvese como peixe na auga, directo o que necesita. E por si acaso, leva unha pequena chuleta que a todos nos fai falla. E diredes vos, é así todos os días? Sí. Además poño os cartos. Non me digades que este home non é un fenómeno. Que a súa retranca e que a súa alegría sempre consegue ser o centro de atención ali por onde pasa. Pero ademais, entre as súas virtudes, tamén destaca a súa organización e o orden. Hai tempo para todo. E agora? Pois agora toca subir outra vez 3 pisiños e misión cumplida. Aí vai. Moi bien. Correcto. Ahora as fillas que poñen estas cousas no seu sitio, se queren. E se non as teño, cando veño, poño o seu. Igual acabamos unha foliada ás 3 ou ás 4 da mañán a 2 kilómetros da súa casa. O ano pasado aínda levámoste, no, que me fai ben andar, tal. Vais ás 3 ou ás 4 da mañán só, non quere que o levemos no coche, non? Entón, vais só para casa, sin bastón, a oscuras, é impresionante. Vives ti solo? De noite, sí. De noite, polo día coidan tas túas fillas? Claro. Ah. Unha pola mañá e outra. Unha ao mediodía ben para fazer a comida e outra á noite. Vas de paseo? E vou do paseo. Vas a tocar as foliadas cando lle cadra? Cando me dá a gana. Cando che dá a gana? E tes un montón de músicos esperando por ti para que vayas á foliada porque lle encanta verte. E eu tamén me presta con eles. Porque a min fálame todos, e eu falo a todos. Non me falles, tal día temos que tocar, sí. Tranquilo, pero chámame un día antes. Acordaste que mañá temos? Sí, tranquilo, que non che fallo. Entón, cando me ve, non descansa ata que me ve chegar. Entón, daquela xa di, bueno, non me fallaches, senón amistade... Además de ser un amigo que é para todos nós, pois nós estamos orgullosísimos de poder contar con este home e de aprender con ele todos os días. Manolo e Hugo son músicos e moi amigos de Manuel. Hoxe levounos ata o Pedrón para amosarlles a casa na que naceu e recordar os anos que viviu ali. Eles encantados porque co Freixo sempre se aprende. Como empezaste a tocar aquí a gaita ti aquí solo? Naquela casa había un que se chamaban Andrés. E ese tiña gaita tamén. Entón, ese home, pois, eu sentía tamén, e empezoume a prestar, e eu tamén tal, e facendo flautas, e facendo canaveiras, e a regallar, así. E despois, para ti ir aprendendo algunha peza, a queñas escoitabas? Caramba, a mí tíame debaixo do parque, da música. Do parque dos músicos? Oíos tocar, e aprendía como podía. Non, ti aprendíalas ben, que eso é evidente, non? Tiña que ir aprendendo. Casachete, Carmiña, ainda cha de pesar, traballiños na vida non chan de faltar. Os recordos veñen xa a cabeza. Algúns son bons e outros dramáticos, como o da tremenda morte de seu pai. Contounos que morrera queimado dentro da casa. E contóunolo con esa serenidade asombrosa coa que o Freixo fala de todo. Por iso vos dicíamos antes que debe ter unha armadura invisible que repele os malos momentos e se queda só cos vos. Cando eras pequeno, que facías por aquí? Que facía? Por onde andabas ti? Por onde andabas ti moito? Baixaba nunha carroza de madeira. Poñíame ali arriba. E ali arriba que non había toxos como agora, que agora non coce, que non teño fariña. E poñíame ali abaixo, baixaba por aquí abaixo. Popo, eu son o coche da Monteira. E aquí deita está unha sombra desas, moito máis sano. Inde viña agora se tuveran unha casa ben feita, e me volvera nova.
Como era o Freixo cando ti eras pequeno? Porque estábamos falando, claro, tes agora 91 anos. Como era o Freixo? Sí, como era? O Freixo era unha aldea, Xa. como a outra. Había que alindar as vacas sempre ali. E ir a leñar a fraga para facer o lume, para facer o caldo. Teu pai era lajueiro? Sí, que cho dixo? Ai, no, por aí. Que facían os lajueiros? O lajueiro, pois, é un que ten que arreglar a carretera. E daquela había que... Todo era furados, todo era iso, había que botar moita pedra porque facía moitos baches os coches que pasaban. Estes sí que son boas personas, Estes sí que son boas personas. Que tal? Os amigos se ven nas ocasiones. Temos vende quen aprender. É che verdad. Vamos cerca de ti. Os amigos se ven nas ocasiones. Ti tes paseado moito Estes son músicos tamén. Moito. Aquí músicos hai moitos, Tes paseado moito por aquí. Por aquí, ai meu fillo, se teño. Co carro por aí arriba e abaixo. Moi ben, moi ben. E tomar cañaco lá na casa do meu padrinho e o baile, que facían baile ali. Hoxe hai moitos músicos, pero daquela tamén había os seus. Armábase festa en calquera sitio. Nesta cantina do Freixo, por exemplo, a troula era algo habitual. Aquí tocou Manuel moitísimas veces, que a súa gaita armaba unhas foliadas tremendas. E claro, como ten un repertorio casi infinito, aínda hoxe empeza a tocar e os dedos non lle saben parar. Todo o que suena a seu alrededor que lle interesa, el vai a por esa peza e te sorprende, porque de repente un día che sale tocando unha peza que escoitou solamente unha vez nunha foliada e dices, pero como é posible, non? Que, bueno, pois el reinterpreta esa peza, ao mellor non a toca exactamente como a escoitou, pero el vai a facerche a versión que el lle encaixa, non? E que ten todo o dereito do mundo a facela, quer decir, porque o que ele está facendo redunda en algo positivo, en algo novo, algo bonito. E había moitos gaiteiros daquela. Ai, daquela, ainda hai máis hoxe. É bo que haxa tantos. Sí, porque as nenas hai que les dar baile. Se non bailan, non é nada. Non é verdad? Non sei. É claro, hai que tocar para que bailen. Donde se facían os bailes? Os bailes facíanse, a mellor pola tarde, ali tras dunha casa, ali nun campeiro, e despois da noite ibas para un cuarto, se chamaba. Unha habitación logo, pero era un cuarto. E veña rumba. Veña rumba. Veña rumba de aquí para ali. Moi ben o levas pasado, Bueno. Eras bailador tamén ou só tocabas a gaita? Ai, gustábamos bailar tamén. Gustábamos bailar tamén. Íbamos ver as costureiras cando empezábamos a non sabes, a ramuscar algo. E que llevades ver? Íbamos a ver porque nos levaba a vida xa, que eran bonitas, o caramba. Cada íbamos a... Pero o mellor xa estaban aqueles máis vellos que nosotros, sabes? Había que ceder a parella? A parella. Sí. A ver, fai o favor. Agarraban xa la sacaban, os máis vellos. E o máis novo roendo cancela, como dicía o outro. Como era a muñeira esa, de Freixido, de Comerxito? Ai, non sabe. Como é? Non sabe.
De 17 anos fun para a guerra. Para a guerra? Sí, salí... Cadrouxe que xa estabas na mili ou chamaronte directamente para a fronte, para ter que ir á guerra? No, estaba na casa, ainda tardaba un ano ou dous en ser a miña quinta. Xa. Pero adiantaron as quintas. Mira, como recordas eso? Porque debe ser tremendo con 17 anos que che digan, mira, neno, tes que vir. Recórdome porque pasei moito... Botei 6 anos no exército, 6 anos? Eche moito. Ti recordas o día que che dixeron que te tiñas que ir? Sí, o 9 de agosto do 37. Salín de Ferrol, primeiro fomos a Covas ao tiro, e despois fomos a aprender a mover algo os fusiles que estaban escalibrados, todos velhos. E camino dali 8 días, salimos desde Ferrol, polas Pontes a Villalba para Asturias. Pero ti non tiñas medo? Se tiña medo, tiña muller, tiña abondo, tiña. Se tiñas medo había que roelo. En Villalba pararon os coches. Un convoi grandino, pararon os coches. E pararon os coches, empezan as mulleres a traer botellas de caña. E para que era? Dábamos de pena, choraban, porque tamén tenían os seus fillos xa no frente. E deron-nos caña, veña, ai, para viños prendides, ai, para viños prendides. E despois, onde fomos? Daquela puñámonos contentos ca caña. E fomos medios borrachos, todos as tracangas de Tineu. Ti estabas no bando nacional, claro. Era o que debía estar, claro. Se me pescan alo traballando, alo estaría con os outros. Pero ti non tiñas nada en contra dos outros, ou si? Eu non, nin entendía, que había entender eu da guerra, nin da puta que as vexo. Nada, eso nada. Que che pasa pola cabeza cando estás nun sitio así tan tremendo, non sei? Gana de comer xa non tiña, xa. Quitaba xa esta fama, que Quitaba xa. Veña, hai que salir. Ali en Castellón, antes de tomar Castellón, había un río. Entonces había un alto. E dije, bueno, prepararse, pola mañá cedo. Ai, meu fillo, nunca tantos mortos vi. Cando foi a vez que máis medo pasaches? O máis medo sería o primeiro día en Asturias, Baixamos cara abaixo e tirábamos así dos lados a máis da frente. María Santima afibillábanos. E nosotros por unha baixada íbamos correndo. A ver, en baixa había un río, a ver se chegábamos a máis unha roca, a ver se nos abrigábamos así, non sabes? Sí. Entonces me cago en 10. Cando vin, o meu cabo caeu de rodillas. E que a mesma de caer de rodillas dixo, ai, mi madre. Pero despois acerquei-me ao el e mirei así para levanta, ai, pero vinlle por aquí un boquete que outro tanto é redondo, me cago en Deus. Da bala explosiva. Ti pensaches que ibas morrer ese día? No, eu non sei, se non morrías un día, se non é un día, tocache outro. Porque aí sempre diante, na primeira línea, eran fora do choque cando me tocou a mí. E aprendes algo das guerras, Manuel? Se sirven para algo? É claro que sirven para iso, se te obligan ou tens que ir a defenderte, algo claro que vale. A tierra. Pero para que se fan? Ai, para que as fan? Porque todos queren chupar. Todos queren mandar, sabes? As cousas. E como quero mandar, eu quero mandar, e aquel tamén, formas un lío. Que terrible era eso da guerra, non? Ai, la virgen, que... Cántame esa canción que me estabas cantando que era da guerra, e acabamos. Falanguista valoroso, e por ese patrimonio, la justicia pola patria, e unha España grande e libre que soñaba José Antonio. Cantábamos esa, para mí que cantar a forza, todos, xelo. E os outros cantaban... Libertad, libertad, libertad. Os contrarios. Cantaban as súas contra os Franco. Vaya lío, Si era lío. Era así.
Despois foches pa Villa García, pa o cuartel, aínda despois da guerra. Para Villa García foi... Sí, despois da guerra. E ali coñeceches aos campaneiros, estando en Villa García. Os campaneiros, sí, señores. Ai, amigos, campaneiros, sí que eran vos gaiteiros. A máis palla mallada, que había outro grupo. Nosotros salíamos de noite, en Villa García. Porque cuartel non tiñamos un convento grande. Entón, deixábamos que dormira o que estaba de orde, o teniente de turno, na oficina. E había un murillo así, un zarramento, e xa que víamos que logo toqueaba, vigilábamos, e botábamos fora, e despois íbamos ás festas. Íbamos á aldea, e víamos a música. Uns anos despois daquelas escapadas do cuartel, o Freixo funda o cuarteto Os Ponteses. Foi un éxito, chegaron a ter actuacións todas as fins de semana. A faceta de músico compaxinaba co traballo, así que non paraba, porque ademais coñeceu a Modesto Cheda, dono dunha axencia de espectáculos que contrataba os músicos para as festas en Galicia e para fora. As estrelas eran os Rosales, os Tempranos de Irís ou o Freixo. Aínda hoxe son grandes amigos. Modesto sempre soubo apreciar a música dun bo gaiteiro. Eu tiña tanta devoción á gaita que non quería celebrar unha festa que non houbera a gaita. Por exemplo, pos pasacalles, para alegrar as xiras campestres, a comidas estas de campo, acompañar a procesión. Eu facíalles un contrato escrito a todos, pero aquí non facía falta contrato escrito, porque as palabras eran algo sagrado e non facía falta escribir. Era honrado de pés a cabeza, que sigamos sendo amigos por menos 50 anos máis. Sí, hombre. A gaita gallega é a alma da nosa terra. No monte nace, no monte se cría e polo mundo anda repartindo alegría. Está ben. Está ben eso. E outros digo o contrario. Aquel primeiro cuarteto desfíxose, pero o Freixo continuou tocando a gaita nunha charanga que se formou despois, a que tamén lle puxeron de nome Os Ponteses. Nela, o Freixo era como un mestre para os outros músicos. Entre eles estaba Celso. Ensaiábamos todos os días, enseñoume todo o que sei da gaita e que xa nos quedamos eternamente. Amigo do amigo, gusta de tocar, gusta de arrumbadas, eso. Nunca de mala uva, sempre con ganas de festa, sempre gusta ver tocar. O primeiro en chegar aos ensaios, o primeiro en chegar para ir tocar. Caramba, se ligaba, mas que é agora. Porque agora a tua antes eras unha estrella, claro. Antes eras a estrella da festa. Ligaba. Nunca tuvemos unha roña uns con outros. Non. Tantos anos. E ríamos uns con outros e dicías calquer cousa, por outro día estábamos sempre iguales. Iso é moi bonito como irmãos, E a ti que che gustaba máis, tocar cacharanga ou tocar de gaiteiro? A mí gustaba máis por de gaiteiro. Sí. Pero se só hai dous gaiteiros, se non máis xa non che gusta. Sí, eu quero-me con poucos, con moita xente non me quero. Hai que aguantar moito, se máis hai que aguantarte ti, non? Iso é verdad. Iso é verdade, xa aguantarse un mismo, xa costa. Sí, non cubre a cousa, e cando non cubre non é nada.
música nunca quitou o freixo de traballar. Empezou na construción de casas para a fábrica de Calvo Sotelo, pero polos anos 40, nas Pontes, empezase a explotar a mina de lignito de Porto Roibo que alimentaba unha pequena central eléctrica. A Manuel tamén lle tocou traballar na mina. Para chegar ali percorría 24 kilómetros en bicicleta. O traballo era durísimo. Manuel tiña que cambiar as travesas do ferrocarril e sacar carbón para abastecer a central. Eu deste ollo non vexo nada. Foi de traballar ali na fábrica? Sí, había moita calor, os forros moi grandes, había moita calor ali. E había que chuzar cun ferro, me cago en Dios, moi largo. E salía todo roxente, me cago en Dios. Non sabes? Todo rojo. E collese aquel aire, o ollo fastidiei, fuma menos, collo para a Coruña, xalo para a Calderela aos médicos e tal, non houve maneira. Despois da mina volveu á fábrica, o seu posto era operario de cuadro. E ti que facías, vixiar a máquina? Tiñas que mirar todo o cuadro, todo como se subían as agullas que a temperatura, se baixaba, explotaba todo. Ai, non había que dormir. Como que pasaba? Se te despistabas podía explotar todo? Se che sobe moito ali a temperatura, che pasa unha cousa desa, explotaba todo, é obra. Mira, como cambiou a vida nas Pontes desde que se abriu a mina máis a empresa? Cambiou ben, caramba. Como eran as Pontes antes e despois que pasou? Antes non era nada, muller, antes non era nada. Tratábanse, vivan as mulleriñas para adiante a súa vida, vendían agullas a todo, como a moitos sitios. Aos trapos a tratar, que o mandaban despois aos trapos para non sei para onde. Aquí había unha pobreza daquela, E digamos que a empresa cambiou todo eso? Sí. En que se notou? A empresa, aquí matou moita fame. A empresa esta nunca a obligación lle pagamos. Matou moita fame, que non é só os das Pontes, que foi toda a Rodore, de Ferrol e da Coruña e de todos os lados. Así eran as Pontes a comezos do século XX, unha vila dedicada á agricultura e á gandeiría con pouca xente, na que o asfalto estaba por chegar. O traballo na mina supuxo un enorme salto. Chegaba man de obra de toda España. Fixadevos ben, esta era a principal rúa das Pontes, a Avenida de Galicia, no 1912. E mirad agora. Mira, ti dis que lle trouxo moita vida, pero tamén sabes que desde o principio se decía que era contaminante. Falaban da chuvia ácida. Toda a rodora moitos kilómetros. Con eso contaminaba que as mazás e toda peras, a fruta toda, nada. Festeandeaba todo, En que se lle notaba? Estropeabas a fruta ou que? Claro, non habías tampouco. Xa non nacía? Non. É que nacía non valía nada. O sea que tamén foi boa, pero tamén contaminou o seu, non? Contaminaba todo, contaminaba todo. Bueno, ti cando estabas vixiando o cuadro non te quedabas dormido, porque daquela xa andabas por aí polas festas tocando, Cando? Non? Sí, pois tiña que cambiar o turno. Cando cadraba? E volver á noite, salir ás 6 da mañá, volver sin dormir nada. Sí. Volvías para ali sin dormir nada? Nada. A onde ibas tocar? A ver, Onde contame. me chamaban? Onde me chamaban? Xa. Desde Ferrol. Sí. Desde Ferrol hasta Pralo de Viveiro. E sacabas uns cartiños a maiores con eso? Claro.
día de hoxe, e que nos conste, non hai en todo o país outro gaitero en activo que leve máis de 75 anos tocando a gaita con todas as facultades e con tanta forza como o señor Freixo, que conta xa con 88 anos. E os gaiteiros das Pontes temos a obriga, na compañía de todos os asistentes, a celebrar con el esta pequena homenaxe que ten ben merecida, ao igual que este aplauso que vai haber agora. Ese dito que di que ninguén é profeta na súa terra precisa un pequeno retoque que non inventou cambiaría de idea se estivera nas Pontes tal día como este. Celebrábase un homenaxe ao Freixo. Foi o 19 de maio de 2007 e ben se ve que polo menos nas Pontes teñen un profeta de seu, un gaiteiro gladiador chamado o Freixo. Un home querido e admirado por todos, e non hai homenaxes nin palabras dabondo que describan o orgullo que nas Pontes teñen polo seu gaiteiro. De feito, foron os seus veciños os que nos propuxeron os da Lalá facer este programa sobre un gaiteiro ao que adoran. Así que nós estamos recén chegados, pero nesta homenaxe moi anterior xa se vía o agarimo co que miran o seu mestre. Nela colaboraron varias asociacións culturais, traballaron sen disputas, sen envexas, co único obxectivo de aclamar a este home que agora ten 91 anos, pero é quen de engaiolar a quen se lla chegue. Xa veces que o adoran, pois o día que nos fomos a facer a grabación tamén acabamos así, cunha homenaxe. De feito, un dos seus discípulos, Richard de Goente, obsequiouno co mellor dos agasallos. Fai moitos anos, e tamén deles, alá nun lugar que se chama o Pedrón, en o Freixo, naceu un rapaciño con alma gaiteira moi fermoso que se chama Freixo, amigo. E 91 anos despois, a min ocorreuseme sacar unha peza dedicada para ti que leva o nome do teu lugar onde naciche, a cal xa dico eu. O Pedrón. Esta peza. E gracias por ser gaiteiro do país, gracias, amigo Freixo. Todos amigos. Ben sabes ti o moito que te apreciamos. Para máis. Mira, Vitorina? A Vitorina? A Vitorina que? A Vitorina era a miña muller, era como unha santa. Ai, sí, ó. Que tiña a Vitorina, era o que non tiñan as outras, a ver? Que tiña? Sí. Era guapa? Ai, sí, era a miña filla. Claro que era guapa. Era gordiña, máis que ti. Baixiña. Pero tía, vos, tetas. Estaba ben. Manuel. Estaba ben. Xa. E ti queríaslle moito, eh? Ai, eu quería yo. Mira ben, se queríalle ben, se pola mañá sempre hai palabras nos matrimonios. Se tiñamos unhas palabras ou ruxíamos algo, á noite xa brincábamos igual. Que che parece? Pareceme ben. Eu pareceme que esa é boa cousa. Sí. Non andar a chicoiradas a golpes uns con outros, como fan agora os matrimonios. Pois moi orgullosos de ter un abuelo así, con 91 anos e ca vitalidade que ten. E, bueno, vedes que co ben que está físicamente e o ben que toca. Estamos orgullosos del, donde está el hai moita festa, moita alegría, sempre está con risas, para min é o todo, de verdad. Encántalle que lle deamos bicos e que estemos seguido encima del, gustalle moito, non sei, é o abuelo. Su forma de ser, o gracioso que é, e bueno, os chistes que conte, as historias. Sobre todo a vitalidade, as ganas que ten de vivir, esa... É como se fora un rapaz. Polo gaiteiro! Que toca a gaita, ven tocar. Non, gaita toca ben.
acórdome da primeira vez que tocou a gaita, nun fin de ano, na casa dos nosos avós. E acórdome dese momento porque eu era moi pequeno. E acórdome que chegara coa gaita e fixera moita festa. Síntome moi orgullosa del porque é unha persona moi independente que baixa, vai ao pobo, relacionase coa xente, pon moitísimas ganas nas cousas que fai, toca a gaita. Tremendo. Po, con él es la hostia. Mellorou ou que tal vai? Que é você? Sí. Este xa foi estudiar, pero non aprendeu máis. Vamos a ver, gustalle a gaita. Porque a gaita case ven gustando a todo o mundo. Faz moitos milagros. Que foi o mellor destes 91 anos? Para min? É como a sempre, máis ou menos. Miro para as cativas ainda, era máis. Sigues mirando para as mulleres? Sí, caramba. Deste non vexo, pero leva-me máis tempo. Non sabes? Con 91 anos, aínda pensa nas mulleres? Penso, porque son mulleres, logo non tenen carne como a min e osos, como a min. Porque non vou a pensar. É logo, digo eu, cago en 10, cando veñen así algo a miña casa, algunhas ou tal, e digo, cago en 10. Eu, o que vexo que ídemos a todos, eu vou-me quedando, veña, tiño que quedar solo, porque damos sono e despois durmo. Quedaba mellor que... Gustarías ter unha moza, unha parella? Gustaba mellor ter unha que me cantara os pés á noite. A ti non che gusta tamén así? A mí tamén, sí. Mira que cousas me di, a mí tamén. Pois a mí tamén me cago en día, é o que se me acorda máis. Mira, aí hai boas gaiteiras, que non che preguntei. Se hai boas gaiteiras, que non che preguntei. Boas gaiteiras, seguí? Sí. Hai boas gaiteiras, que dá gusto mirar para elas, sí. Digo, se tocan ben a gaita. Tocan, o que poden, como os máis. Oi, ó. Tocan o que é o que saben. Tocan ben. Ti és un pouco pillo, Iso ben o sei tamén. Eu ben sei que son pillo. En fin, Manuel, un placer, Un placer estar contigo. Sí? Sí, ó. Pois se pensa alguna que queira vir para xunto a min... Xa lle dou o recado. Sí, tú dile. Dá un bico. 2. Sí, 2, 2. Ai, meu filha, fai fresca, que cara dulce ten, Así é o Freixo, un gaiteiro con todas as da lei, un gladiador da vida. Soubo enternecernos, pero tamén nos fixo rir cas súas tremendas picardías. Púxonos a pel de galiña cos seus recordos dunha guerra que nunca entendeu. Mostrounos en reparos nin falsas modestias a unha familia e uns amigos que o admiran como persoa e como músico. Sorprendeunos cos seus 91 anos cheos de vida, de alegría, 91 anos de retranca depurada. E, sobre todo, o Freixo emocionounos ca música que lle naceu nos dedos desde que era un cativo e que o converteu nun auténtico mestre, porque leva 80 anos tocando sen parar. Será ese o segredo da súa eterna xuventude?
Ola a todos, xa sabedes da nosa debilidade confesa polos músicos vellos, pero que o protagonista da La La desta noite é un home realmente especial. Leva 80 anos tocando. Non é que teña 80 anos, ten 91, pero que leva tocando desde 1928. Así que se lle botamos a conta, cantos milleiros de pezas levará tocado? Non sei, imos falar con el de todo isto da música, da súa vida de gaiteiro, pero queremos que nos conte tamén outros aspectos da súa vida, porque Manuel, o Freixo, que é o protagonista deste programa, tivo a mala sorte de ter que estar na Guerra Civil. De feito, participou en varias batallas, entre elas a famosa batalla do Ebro. Queremos que nos conte eses detalles da guerra e queremos que nos fale tamén do seu traballo nas minas de lignito e na central das Pontes, que, por certo, cambiou a vida desta vila radicalmente. Temos milleiros de preguntas que facerlle, así que estamos deseando coñecer a este home de 91 anos que di que el seguirá tocando mentres lle aguanten as pernas e que confesa abertamente que lle encantan as mulleres. Manda truco. Todas as historias empezan en algún sitio. Esta empeza no Freixo, unha parroquia das Pontes na que naceu o gaiteiro. Cantas veces subes todos os días? Cantas veces subo? Sí. A mellor 4 ou 5. Ah, si, este é bon para as pernas, Ah, sí? Carallo. Bueno, hombre. A que hora chegache a casa? Cando? O viernes? O viernes E vin con Fina no coche. Pero a que hora? Deitei máis 3:30 ou por aí. Bueno, boa hora, non? Escoitastes ben, este gladiador da gaita chega ás tantas da mañán, sobe e baixa 3 pisos varias veces ao día e marcha tan pancho a facer a compra. No súper desenvólvese como peixe na auga, directo ao que necesita, e por si acaso leva unha pequena chuleta que a todos nos fai falla. E diredes vos, é así todos os días? Sí, amás poño os cartos. Non me digades que este home non é un fenómeno. Que a súa retranca e que a súa alegría sempre consegue ser o centro de atención ali por onde pasa. Pero ademais, entre as súas virtudes, tamén destaca a súa organizaiteiro Manuel Castro. Un home forte, un supervivente que foi superando as cousas tremendas que lle trouxo a vida. Sobreviviu á miseria da nenez, loitou na guerra civil, traballou na mina, perdeu a seu pai nun incendio, o seu fillo matouse cun disparo e hai 5 anos enviudou. Con tanta traxedia, Manuel construiu unha armadura e converteuse nun gladiador disposto a vencer todos os reveses. As súas armas, a alegría, eses olliños pillabáns, unha elegancia natural, a música da gaita e o cariño de todos. Parece mentira, a xente de fora como o quere. E que están orgullosísimos, se chamanlle mestre, e, bueno, é unha pasada. Ten unha forma de tocar que, aunque non o vexas, se escoitas a gaita del, xa sabes que é Freixo, non? Hai que escoitalo cando toca, e hai que escoitalo cando fala tamén. Fai falar a gaita. Eu se estou enfermo e me toca a gaita, eu creo que xa salgo sano. É unha terapia estupenda. É incansable, é incombustible. É Freixo, o sea, Freixo non hai outro. Xa dicía a miña avoa, o teu abuelo unha conversación seria nunca tuvo. E o orden. Hai tempo para todo. E agora? Pois agora toca subir outra vez 3 pisiños e misión cumplida. Aí vai. Moi bien, correcto. Agora as fillas que poñen estas cousas no seu sitio, se queren. E se non as teño, cando veño, poño o seu. Igual acabamos unha foliada ás 3 ou ás 4 da mañán a 2 kilómetros da súa casa. O ano pasado ainda levámoste, no, que me fai ben andar, tal, vais ás 3 ou ás 4 da mañán só, non quere que o levemos no coche, non? Entón, vais só para casa, sin bastón, a oscuras, é impresionante. Vives ti solo? De noite, sí. De noite, polo día coidan as túas fillas? Claro. Unha pola mañá e outra, unha ao mediodía ben para fazer a comida e outra á noite. Vas de paseo? E vou do paseo. Vas a tocar as foliadas cando lle cadra. Cando me dá a gana. Cando che dá a gana. E tes un montón de músicos esperando por ti para que vayas á foliada porque lle encanta verte. E eu tamén me presta con eles.
porque a mí fálame todos, e eu falo a todas. Non me falles, tal día temos que tocar, sí, tranquilo, pero chámame un día antes. Acordaste que mañá temos, sí, tranquilo, que non che fallo. Entón, cando me ve, non descansa ata que me ve chegar. Entón, daquela xa di, bueno, non me fallaches, si non...